O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Pois moi boa tarde, señoras e señores. Novo luns, novo tempo para falar de literatura, nova edición de Recuncho dos Libros e, como sempre, da man de Anabel Alonso, a nosa bibliotecaria, que nos vai traer moitísimas recomendacións e moi interesantes agora que iniciamos un mes onde as letras e as letras feitas en galego cobran gran protagonismo, non, Anabel? Pois sí, este é o mes abril polo mes do libro e maio polo mes das letras galegas son os meses máis representativos, digamos, dentro da biblioteca da literatura. Pois comezamos con recomendacións para o público máis novo, con recomendación infantil, infantil xuvenil, máis ben. Sí, traigo vos unha recomendación de xuvenil para un público máis xa que está abandonando a infancia, digamos, e que tamén podería ser unha lectura igualmente interesante para público adulto, e despois unha recomendación para nenos máis pequeniños de todo. Vale, no caso da primeira recomendación, que é a que vos traigo en castelán, a novela é Nightshade, de Autumn Woods, e pertence a este xénero que está moi de moda entre a xente nova, que é o dark romance, non? Esa especie de mestura entre fantasía, romance, cosas así como lendarias e fantásticas, non? En este caso, esta historia, que é a primeira dunha serie que se centra na Universidade Sorenson, que é a onde vai a protagonista Ofelia, que pode achegarse a esta universidade gracias a unha beca, porque é unha universidade máis ben para xente elitista, non? Elitista, para xente de alto nivel económico, e ela vai ali porque quere investigar a morte de seus pais, non? Que ten que ver con esa universidade. E digamos que todo se lle complica cando se enamora de un rapaz que é o fillo do principal sospeitoso que ten. Non o veníamos venir. Non o veíamos vir. E entón, digamos que mestura asasinatos, amor, humor un pouco tamén, grandes dosis de romance e de romanticismo e digamos que, mira, por exemplo, estou vendo aquí a frase que ten o libro como enganche, digamos, e el quemaría el mundo por ella, ella quiere reducir el de él a cenizas. O sea, todo moi intenso. Sí. Pero como corresponde un pouco a esta idade, claro, totalmente, non? Gústame moito o debuxo que ten polas follas, ademais, porque ven ilustrado con unhas flores preciosísimas aquí na Sí, ten o canto ilustrado, que agora é unha cousa que está como moi de moda, que agora, de feito, están reeditándose moitos libros con este novo tipo de formato e tal, verdad, que bonito. E nada, creo que pode ser que é un tipo de literatura que gusta moito a esta franxa de idade. Sí, agora hai moitas sagas tamén. A pesar de que non nos gusta dicilo, pero é unha realidade, sobre todo as mulleres. Sí, eso pasa con 50 sombras de Grey e estas cousas, non, por dicirlo así. Proposta en galego, para máis pequeniños. Xustamente para moito máis pequeniños, porque é un libro que forma parte da nosa sección para bebés, da Bebeteca, e se titula Pedra a Pedra, de Juliano Ferri, un libro sin texto, solamente con ilustracións, que é moi bonito, ou a mí me parece, ten folla de cartón para os bebés, para que os bebés poidan usar o libro como se fose un xoguete ou así, ten os cantos redondeados, e conta a historia dun ratiño que vai arrancar unha flor dun muro, e ao arrancar a flor cai un dos ladrillos. Entonces, xunto cos seus outros animais, outros amigos, empezan a quitar todos eses elementos do muro ata que poden ver outro mundo do outro lado. E ese outro mundo do outro lado poden chegar a él gracias a unha ponte que construen con todos eses
elementos do muro que foron quitando. Entón é moi bonito, digamos, que a metáfora ou a imaxen que Giuliano Ferri nos dá aí coas súas ilustracións, non da solidariedade e de tender pontes, ou sea, de desfacer muros que nos separan para tender pontes que nos unan. Sí, sobre todo tamén esa idea de traballo en equipo, porque sí, claro... me pareceu moi bonita a imaxe, o libro é moi bonito, además, o libro, que ten unhas ilustracións moi riquiñas e é moi bonito, e logo me pareceu eso, que esa imaxe, esa metáfora de derrubar os muros para construir pontes, me pareceu super chula. Ademais, de feito, os protagonistas tamén chama a atención que son distintos animais. Sí, todos son diferentes animais e todos traballan como de maneira colaborativa, ¿no? para logo poder xuntarse cos animais que están do outro lado. Digamos, eses muros separaba, digamos, dous mundos onde había animais distintos e entre todos pues, construen esa ponte. Parece realmente moi bonito. Estou dándolle unha ollada, así que Giuliano Ferri ten aposta por este tipo de literatura. Bueno, non hai verbas, pero ás veces non fan falta. Non fai falta, claro. Non fai falta. Sí, bueno, el é un licenciado en Belas Artes e traballou sobre todo en animación e traballa sobre todo neste tipo de libros para infantil, tamén traballa como formador e tal con rapaces con discapacidade e xustamente emplea a animación e o teatro, digamos, como terapia. E, bueno, a verdad que me parece un libro super bonito. Chama a atención xa simplemente a portada con ese, incluso temos aquí un oquiño onde se ve unha flor e todo. Claro, temos aquí unha ventaniña na portada que se ve a flor e é moi bonito, a verdade. Seguimos neste caso con máis propostas para os que temos algún aniño máis enriba e comezamos cun thriller cun grande do xénero a nivel nacional como é Juan Carlos Galindo e con esa serie de Segovia Noir, por decirlo así. Traemos o segundo libro de Juan Carlos Galindo que está protagonizado por este xornalista Jan Ezequiel que xa recomendáramos un libro anterior, creo que aquí no programa, e, bueno, Juan Carlos Galindo conta estas historias que se desenvolven en Segovia, que é a cidade na que el vive, ou na que el naceu, e que están protagonizadas por o xornalista e por unha detective privada que lle axuda, neste caso, a investigar unha morte que sucedeu hai anos e que parece que está como medio olvidada, e cando se poñen a investigar esa situación hai un asasinato recente que lles fai pensar que poden estar conectados, digamos, ¿no? Bueno, Juan Carlos Galindo está formando parte destes nomes que soan dentro da literatura negra española e ademais é tamén un investigador e digamos que fai periodismo cultural e se dedica especialmente á novela negra. Ten un blog onde fala moito deste xénero, ¿no? E ademais levou un montón de premios polo libro anterior, Ontoria, que era a primeira parte desta novela e que arrancaba con esta serie. Entonces creo que, bueno, pode resultar interesante. Apuntabas que está agora moi de moda, ou polo menos é moito máis popular esa literatura negra feita aquí en España, cando onde estábamos acostumados a que ese tipo de historias chegaban dende outro lado do Atlántico, non? E antes prestábamos máis literatura americana, ao mellor, e agora prestamos moita máis, americana ou nórdica, non? E agora prestamos moito máis literatura española ou galega, que tamén temos uns autores de literatura de intriga en Galicia moi interesantes. De feito, o éxito e digamos que o bo momento desta literatura se ven que nós temos dous clubs de lectura, un deles específico deste xénero, o sea que hai xente moi interesada realmente en seguir lendo este xénero, non? Engancha. Se abrir este tipo de literatura, eu creo que además é unha literatura que produce moita evasión e iso está bastante, a ver, no mundo no que estamos, que a veces se nos fai un pouco costa arriba, pois ter algo que te axuda e que te consigue sacar a cabeza dos teus problemas durante un rato, pois é
algo que non é menor. E despois, ao mesmo tempo, a través da novela negra, moitas veces tamén se fai unha crítica social das circunstancias da vida, non? Entonces, digamos que hai dentro desta novela de intriga e tal, moitos xéneros diferentes, moitas maneiras de afrontar eso de diferentes formas. Eso vemos, por exemplo, no Club de Lectura da Novela Negra, que continuamente estamos lendo novelas moi distintas unhas das outras. Interesante este tipo de literatura tan atractiva e que tamén nos fai pensar moitísimo, porque claro, poñémonos na pel do investigador, do detective, da persoa que está intentando resolver ese crime. Sí, e que tenga a nosa mente completamente enganchada neso que está sucedendo aí na novela, non? E eso a mí me parece que a veces, nestas cosas que falamos a veces do valor terapéutico da literatura como para axudar a reducir o estrés e a desconectar da vida cotiá, me parece moi interesante. Falabas dese clube de lectura de novela negra, a idea de poñelo en marcha foi cousa túa ou foi demanda dos propios lectores? Non, eu creo que foi demanda dos propios lectores. Temos moitos usuarios e usuarias que lles gusta este xénero e bueno, foi un pouco unha demanda que tiñamos na biblioteca. Entonces, a verdad que moi ben, estou contenta con eso. Proposta en galego para público adulto, un libro que xa presentachedes aquí na biblioteca. Un libro, unha novela que presentamos aquí na biblioteca, A faba e nós, de Alberto Serantes, este autor de Ferrol, que veu no seu momento a contarnos de que iba o seu libro. É unha homenaxe, digamos, ao mundo rural. O título, bueno, xa vedes, A faba e nós se desenvolve en Lourenza e mestura un pouco como autoficción, porque conta un pouco a súa propia historia, non? El coa súa parella se foron a vivir a esa zona, non? E conta un pouco como se adaptou a maneira de vivir ali, no rural. Sí, claro, porque eles viñan de vivir nunha cidade, sí, claro. Entón, como se adaptaron ali, e tamén un pouco de cuestión misteriosa e fantástica, porque hai un protagonista raro que é unha faba, non? Escoitan uns ruidos, unha porta delante. Contábanos el na presentación que naceu un pouco a idea da novela por unha cousa que lle sucedeu de verdade, que estando na súa casa de Lourenza petaron na porta e non había ninguén. E digamos que un pouco eso foi aí como o xerme para despois contar esta historia, non? Pero que eu creo que sobre todo fala moito sobre as comunidades rurales, de como a veces temos certos prexuicios sobre se son ao mellor máis pechadas ou menos tolerantes e non é certo, non? E bueno, creo que pode ser, además é unha lectura breve e eu creo que pode ser bastante agradable. Seguimos con Martes de Cómic, porque a proposta desta semana do máis interesante é para os que toda a vida foron fans de Spiderman, pois nada mellor que falar de Stan Lee. Sí, aínda que, bueno, vamos a falar de Spiderman, que é o personaxe creado por Stan Lee, pero realmente este libro, The Ultimate Spiderman, está feito por Brian Michael Bendis, que o que fai é recoller ese personaxe de Stan Lee e darlle, digamos, que unhas historias novas, unha vida nova, non? Pero, digamos, que as características do personaxe siguen sendo as de Stan Lee, non? Esta doble vida de que por outro lado é tan habitual nos superheróis, sí, todos os superheróis de Marvel, claro, que teñen esta vida cotiá e normal e despois esa outra parte de superherói, bueno, todas estas cousas que ten Spiderman, pues, o de avanzar as teas de araña e todas estas cousas típicas de Spiderman, non? E bueno, despois unha curiosidade que lín hoxe que me pareceu moi curiosa, que Stan Lee a todos os seus personaxes no seu nome, digamos, de vida cotia poñíalles nomes que empezaban pola mesma letra, por exemplo, estaba Peter Parker, e por eso que me pareceu gracioso eso. E nada, está escrito por Michael Bendis e está debuxado por Mark Bagley. E
despois, nada, tamén quero dicir que Bendis, que aparte de coller este personaxe de Spiderman, tamén colleu outros, como Os Vengadores, o Sí. de Alan Moore, así, Todo tamén creou aí do como universo unhas... Marvel, todos, Todo, claro. sí. Tamén temos libros de Spiderman de Stan Lee, o sea, digamos, temos bastantes libros de Spiderman, si a xente quere un pouco investigar aí neste personaxe que, ademais, o cine, pois, si xa era un personaxe moi coñecido a través dos cómics, pois agora o cine, digamos que xa o fixo completamente popular. Sí, bueno, ahora en breve tamén sae unha nova película de Spider-Man, tamén que volve. Que as películas dos superheróis non teñen fin. Nada, O ver a sea, saga dos Vengadores é imposible. Sí, é imposible, É non? imposible velas todas. Bueno, e ademais seguirlle esa pista, o sea, entender. Yo es que é algo que xa que me supera, o sea... Bueno, hai unha guía en internet para ir vendoas por orden. Entender. Claro, para despois enganchar con todas, porque senón vas te perdendo para atrás, para diante, segundo vexas Iron Man ou Hulk ou Sí, realmente... Pois seguimos neste caso co noso patrimonio, porque claro, aproveitabas a celebración do Día Internacional da Danza, o 29 de abril, que vivíamos a pasada semana, e hoxe vasnos falar de baile. Sí, unha que, porque foi o Día da Danza, outra porque estamos nas letras galegas e o ano pasado dedicamos as letras galegas ás cantareiras. E outra porque acaba de nomearse este BIC, o sea, acaba de protexerse como ben de interés cultural relativamente hai moi pouco tempo, me parece que se propuxo a finales de 2025 e creo que foi publicado no DOGA en xaneiro deste ano, no? A protección especial para o baile e a música tradicional. Como parte do patrimonio inmaterial, do que xa temos falado noutras ocasións, e para poñer valor un elemento que nos define como pobo, non? Que digamos que debuxa a nosa identidade, como pode ser o folclore, non? Tanto na súa parte musical como na súa parte dos bailes e dos traxes, de todo o que ten que ver con eso, non? Salientaba a Xunta dentro dos motivos polos que escolleu o baile e a música tradicional para declarar o ben de interés cultural, a especial participación das mulleres na transmisión destes saberes, non? Digamos que foron as mulleres principalmente as que mantiveron viva e fixeron a transmisión aos seus fillos e fillas de todos estes saberes tradicionais que teñen que ver co folclore, coa música, co baile, non? Ese motivo tamén se esgrimiu ano pasado para precisamente acercarlles as letras galegas. Justamente. E digamos que isto de que se proclame BIC é moi importante porque digamos que agora isto implica unha serie de medidas que axuden á protección deste a protección desto, non? Digamos que a partir de agora a Xunta ten a obriga de favorecer que se manteña o folclore, que se coñeza, que se estudie. De feito, unha das cousas que se van a facer é promover que nas escolas se fagan actividades extraescolares relacionadas con isto, que se creen materiales didácticos sobre estas cuestións para podelos empregar nas escolas, que as universidades lle presten atención a este tipo de material e tamén recoller todo este material e poñelo a disposición das persoas a través de internet ou de espacios onde se poidan consultar. Xa coñecemos, por exemplo, o apoio do Museo do Pobo Galego, que é este volcado que teñen eles de un montón de xente que no seu momento fixo recollida e que cedeu todo ese material e que pode consultarse de forma gratuita ali no museo. De mismamente o Museo do Pobo Galego e o Museo Etnográfico de Ribadavia foron dos das institucións que fixeron informes que avalaban esta declaración de BIC do baile da música tradicional. Mira, nas Pontes somos algo pioneiros, porque eu acordome que non hai moitos anos, coincidindo co Día da Danza, a Escola de Baile Tradicional chegabas aos colexios da vila e impartíanse clases. Eu acordome impartíanos así como unhas sesións
con motivo do 29 de abril, e de feito tamén esta mesma semana, a semana pasada, escollidas esta temática para o ciclo de Relendo a Vida. Sí, bueno, nas Pontes sempre... Temos moita tradición. Sí, sempre se mantivo algún grupo de música tradicional ou de baile tradicional. Desde os anos 70 que empezou o grupo juvenil, digamos, a ter grupo de baile tradicional, o sea, de forma continuada, xa fose ben a través de asociacións ou ben desde as escolas municipais, sempre se mantuvo, e as foliadas, e decir que hai bastante, está bastante vivo aquí nas Pontes, tanto o baile como a música tradicional. Bueno, non me quería esquecer aí de, por exemplo, o papel de grupos galegos, non? Que agora falo das Tanxugueiras, por exemplo, daquela participación no Benidorm Fest, que fixo que de repente todas as nenas quixeran ser pandereteiras. Eso estuvo xenial. Pero digamos que xa había antes, digamos, como unha serie de referentes tamén a televisión, quero decir, me refiero que as redes sociais, que teñamos espacios onde teñamos referentes que nos permitan ver eso, tamén xa era importante. E eu creo que xa, como nos últimos anos, antes, de feito, eu creo que as Tanxugueiras veñen de ese éxito. O sea, xa houve un momento en que en moitos sitios había foliadas, cantos de taberna, como comentabas antes, aquí mesmo. E logo, aparte, outra cousa que eu creo que tamén empezar a mesturar o folclore con outros tipos de música, outros estilos e todo eso para facer un producto novo, ¿no? Como fai Bayuca, por exemplo. Claro, eso tamén axuda a coñecer a tradición, ¿no? E a valorala. E entonces, bueno, creo que é algo moi, o sea, creo que é moi bo porque digamos que eso fai agora que xa unha serie de obrigas para protexer ao final isto que forma parte de quen somos como pobo, non? E que cheguen as xeracións máis novas, porque, por exemplo, os máis pequeniños, a mellor non hai moitos que saiban o que é unha muiñeira ou unha jota ou demais, non? Isto vailles permitir iso, que na escola tamén se acheguen a ese tipo de cultura e de tradicións de Galicia máis aló do que lles ensinan casa sempre, que é prácticamente centrada no idioma, na literatura. E que eu creo que Galicia é un sitio onde isto está plenamente vixente. A mellor máis que en outras comunidades autónomas. O sea, creo que moitísima xente galega nalgún momento da súa vida bailou música tradicional, o sea, bailou baile tradicional ou estuvo en algún grupo de música tradicional ou aprendeu cantigas ou o que seña. Decir, que hai moita xente que se sinte atraída e que en algún momento, sobre todo na infancia, ou mellor, ou na adolescencia, estuvo aí cerca desta música e deste baile. Anabel, imos con algo máis tranquiliño, paramos de bailar, porque, claro, os mércores, como sempre, chega a demanda poesía, e para o mércores de entreversos desta semana, con que nos va a sorprender? Pois traigo vos este libro de Olga Novo que se chama Felicidade, traducido en castelán Felicidade, porque digamos que perdeu o xogo aí que foi Premio Nacional de Poesía no ano 2020, Premio Nacional da Crítica Española, Premio Nacional da Crítica Galega, Premio da Gala do Libro, o sea, un montón de primos. Non lle falta ningún. No. E é unha autora, bueno, moi referente na poesía galega e bueno, conta un pouco a historia. O sea, neste momento, cando escribe este libro, Olga Novo acaba de ser nai e fala un pouco da maternidade, e ao mesmo tempo está morrendo o seu pai. Entonces fai un pouco, falando, digamos que xunta como esa xeración, xunta o pasado co presente, que tende aí como unha especie de ponte interxeracional entre a súa crianza e o seu pai que está a punto de falecer, non? E creo que empeza con unha carta dirixida á nena e explicándolle a importancia das raíces e a importancia do espacio familiar, digamos, e o premio, no seu momento, o Premio Nacional de Poesía destacou da voz poética de Olga Novo que tiña unha grande potencia e que era moi auténtica e moi verdadeira, digamos, que transmitía moita verdade. E bueno, me parecía que podía ser seguramente unha das nosas autoras máis interesantes e máis coñecidas
a nivel nacional. E o que falamos sempre, hai que animarse a chegarse un pouco a poesía, ainda que a priori nos parezca un pouco máis complicada, que non é o caso neste caso. Temos outros libros de Olga Novo na biblioteca, tamén A Teta e o Sol, ou Nos Nus, e tamén é unha autora que ten literatura ensayística falando de literatura, como un libro dedicado ao Xio Novoneira ou outro a Claudio Rodríguez Fer. Bueno, non leves moi longe, que a mellor levo hoxe para a casa para botarlle unha ollada, porque creo ver como trata iso de a chegada dunha nova vida ao mesmo tempo que plasma outros poemas todo o contrario, non? Que a vida a vida marcha, vaise. E me gusta moito a edición deste libro, además, non sei, me gusta este libro, o sea, ten unha ilustración moi chula na portada e me gusta. Esta colección Tambo pertence á editorial Calandraca, que sempre fai unhas cousas, fai unhas edicións moi bonitas. A min a nivel de literatura infantil pareceme fermosísimo que fan. De feito, o que recomendábamos de infantil, claro, tamén era de Calandraca. Tamén era de Calandraca, sí. Ímonos agora a falar de cine, de xoves de cine e peli, porque claro, pasada semana non tiñamos Cineforum, quedaba aí pendentes a última sesión. Va de ter esta semana, con que proposta? Pois vamos a ver La niebla e la doncella, baseada na novela de Lorenzo Silva. Esta película de Andrés Copele, do ano 2017, e teremos como os protagonistas son Quim Gutiérrez e Verónica Echegui, que lamentablemente non hai tanto que morreu. Esta novela é unha dentro da serie que Lorenzo Silva ten protagonizado por o Guardia Civil Bevilacqua e a Sarxento Chamorro, que se fixeron moi coñecidas. 11 libros xa. Sí, é unha serie moi longa e que ten moitísimos fans, digamos. Esta das primeiras, me parece que a terceira ou algo así, e hai outras tamén adaptacións cinematográficas destas novelas. Por exemplo, estou pensando El alquimista impaciente, que tamén está baseado nunha novela desta serie de Bevilacqua e Chamorro. Creo que ademais no seu momento se fixo unha serie que non se chegou a emitir, unha serie baseada nestes personaxes. Son uns personaxes bastante interesantes. A mí pareceme o Guardia Civil protagonista é psicólogo e entra un pouco como de rebote aí na Guardia Civil. Ten unha relación bastante extraña con Chamorro, ten unha relación cercana pero ao mesmo tempo distante, e me parece que son uns libros como moi verosímiles a nivel, o que falábamos antes dos libros de intriga, non sei se porque os escenarios son aquí, pero as cousas que pasan son todas bastante cribles. Teñen que ver con cuestións de violencia de xénero ou de cousas urbanísticas, ou me refiro a cousas que son como plausibles e que poderían suceder na realidade, non? Non como, por exemplo, en El guardián invisible, que tamén analiza no Cineforum, que claro... Que ten máis elementos fantásticos, ao mellor, non? E isto non, está moito máis pegado ao cotiá, e con uns personaxes como moi cribles, moi verosímiles. Se desenvolve, neste caso, esta historia en Canarias, na isla de La Gomera, o que nos garantiza unha fotografía seguro que espectacular na película, non? E, a min, a priori, Quim Gutiérrez non me parece moito Bevilacqua, pero porque eu teño como outra imaxe de Bevilacqua na cabeza. Entonces me resultou difícil cando o vi, porque non me cadraba, o sea, parecía que non se correspondía co personaxe como eu imaginaba, non? Claro, que eu, por exemplo, aquí en Gutiérrez sempre relaciono con algún tipo de filme mezclado co humor ou algo así máis por eses derroteiros, non? E a mí me pasa eso, que me resultou digamos que eu fui bastante lectora de Bevilacqua e Chamorro, despois me quité, pero era bastante lectora de Bevilacqua e dos primeiros libros sobre todo, e cando daquela non había non vira ningunha película ni nada, e tiña como unha imaxe moi clara de como me imaginaba eu que serían, e digamos que non se corresponderon moito, pero eso pasa sempre cando xa falamos máis claro, que ti tes unha idea de como poden ser esas personaxes e despois cando os ves non me cadra moito.
Pero bueno, de todas formas creo que é recomendable tanto o libro como a película e vémonos na Casa do Peso xoves a todos aqueles que lles apeteza botarlle unha ollada. E despois, como sempre, coloquio, E quen queira despois, como contar sempre, algo. coloquio e falaremos un pouco das diferencias entre o libro e a película e de que nos pareceu a película. Arrancamos mes de maio, a autor, neste caso a autora do mes, estamos nas letras galegas e, por suposto, non podía ser outra que Begoña Camaño, non? Claro, evidentemente o mes de maio, o mes das letras, escollemos a autora a que se lle dedican as letras galegas, en este caso Begoña Camaño, non? Unha autora non moi prolífica, ten solamente 2 novelas, está facendo unha triloxía de mitos e non puido chegar a facer esta terceira novela porque, bueno, desgraciadamente, pues, morreu moi nova, non? Empezou a publicar tarde, aos 40 e pico de anos, e morreu con 50. Nada, unha autora moi interesante, moi comprometida políticamente, falaremos ao longo destas semanas de diferentes aspectos da súa vida e tal, xornalista, traballou moi vencellada á radio toda a súa trayectoria e tamén a Televisión de Galicia, pero sobre todo a radio, e moi comprometida con causas sociais, xa desde nena. Xa participou sendo unha adolescente no seu Vigo natal en manifestacións e que naquel momento eran por cuestiones de transporte público e cousas así, e despois foi unha persoa destacada dentro do ámbito do feminismo e escribindo artigos, pertencía á Marcha Mundial das Mulleres, bueno, me refiro, moi significada políticamente. E unha lástima que nos deixara tan pronto, porque seguramente nos teria deixado unha obra moi interesante. E pouco a pouco iremos durante este mes botándolle un ollo a toda a súa produción e aos detalles da súa vida. Vades habilitar recuncho de Begoña Camaño? Por suposto, vamos ter estante de Begoña Camaño, naturalmente. Pois deixamos a Begoña Camaño e de Vigo ímonos ás Pontes, porque neste caso na nosa vila hoxe temos autor local, autor local moi prolífico. É moi prolífico, moi novo. Bueno, recomendamos o primeiro libro de Anxo Vidal, La voz que non dieron callado, que non hai nin 2 semanas ou 3 semanas presentamos o segundo, xa a segunda parte desta novela, non? En este caso, unha novela que presentamos tamén aquí na biblioteca en xaneiro, creo, se non me equivoco, e que conta un pouco a historia dun personaxe que, digamos que tuvo unha adolescencia complicada aquí nas Pontes, marcada polo bullying e pola homofobia, e que regresa, digamos, xa adulto e xa con unha vida feita, de novo, e se volve a topar aquí pois con aquelas persoas que marcaron un pouco a súa adolescencia, non? E entonces ten que facer un pouco como ese proceso de reconstrucción e de volverse a enfrontar aí coas fantasmas do pasado, non? Que non resulta simple, digamos. Non, porque hai moitas que cambiaron, que evolucionaron, que se fixeron persoas adultas, por dicilo así, coas que se pode conversar, e outras, bueno, pues que siguen no mesmo punto, claro, na mesma idea, non? Pero, bueno, o que me resulta máis interesante desta novela é que estamos falando dun rapaz que ten 14 anos ou 15 anos. Ahora ten 15, publicou o primeiro libro con 14 anos, o sea, un rapaz de 14 anos que nos está entregando unha novela con un tema realmente interesante, o bullying, a homofobia, me refiro, que implica moita reflexión, que implica moita moita empatía, e me parece maravilloso eso. E que está traballando na terceira parte. E que está traballando nun terceiro libro, sí. O sea, que realmente me parece que bueno, que é moi desalientar eso, non? A veces que cando escoitas decir que a xente nova agora non se compromete e que non fai nada e que non sei que, e digo, ostras, pois non é certo, non? Hai xente super empática, super comprometida, que non lle pega as costas á realidade, non? E as cousas que suceden. Bueno, eu acordome agora mesmo, tamén cando se presentou o libro de Paula Fornos, o da Estrela, que era un conto, pero era un conto que falaba tamén de problemática adolescente, de eu non atopo o meu sitio, vou a outro lugar e sí que de repente me sinto como na casa, non?
Sí, e outro día cando presentamos o libro de María Timiraos que tamén fala un pouco de todas estas cuestiones desde unha perspectiva diferente, non é unha novela, un libro de ficción, é máis un libro de Autobiográfico. autoficción, digamos, de un libro biográfico, porque tamén nos fala de todas estas cuestiones do bullying, da depresión, Sí. me parece que é moi interesante que todos estos autores nos estean falando de cousas que nos pasan a todos, que nos atinxen como persoas, no? Da saúde mental, de atopar un lugar no que estemos cómodos, nos que nos sintamos identificados, no? A verdade é que, dende logo, aquí nas Pontes, autores temos de madriña. Lista, lista, lista. Sí, porque este mes temos catro presentacións de libros, sí. Dúas delas de autores locais, o sea que maravilla. Pois botámoslle despois un olliño porque tamén temos que falar dos xoves na Biblia, non? Que temos esta semana. Esta semana temos a Bea Campos, que xa é unha clásica dos xoves na Biblia, se ve en outras ocasións, a veces con migallas, a veces con invento e teatro, ahora ven como narradora oral, con este libro de Contos con xeito, que son historias tradicionais, pensadas un pouco para os máis pequenos e que falan un pouco de medo, pero tamén de risas, e, bueno, volveremos a recuperar o espacio da Casa do Peso que xa recuperáramos a semana pasada pero que tiñamos un pouco olvidado en abril e nada, convidar a todos os rapaces e as rapazas que se animen e veñan a disfrutar deses contos. Aí queda esa invitación, pero claro, antes dicíamos iso de que hai moitos autores locais, esta mesma semana tedes presentación, non? Esta semana temos presentación. E tamén dun vello coñecido. Temos presentación, neste caso, dun libro de ensaio, non de un libro de ficción, de Senén Barro, o físico que está traballando na Universidade e que é natural das Pontes e que nos trae este libro de Poden pensar as máquinas para reflexionar dunha forma así divulgativa sobre a inteligencia artificial, non? Hasta que punto as máquinas pensan, digamos, cada vez son máis sofisticadas, cada vez nos ofrecen máis respostas, pero dicen que de todas formas as preguntas seguimos facéndolas nós. Sí, bueno, pero hai que ter aí ollo, Sí. Que cada vez volven ser máis listas. Me parece que ahora que estamos todos un pouco preocupados a veces, non? De hasta onde vai a ter o alcance a inteligencia artificial e como vai afectar eso a nosa vida cotiá, se non poñerá en perigo moitas das formas nas que hoxe nos relacionamos, pois estará interesantísimo escoitar a Senén para que desde un punto de vista científico, digamos, nos explique como vai a ser todo isto. Hora da presentación? Ás 8. Ás 8, como sempre, aquí na Ás 8 biblioteca. o venres. Dicíamos que teñamos un calendario de presentacións moi amplo este mes, debullarémolo ao longo dos vindeiros días, pero, por exemplo, chega novamente Xosé María Ferro, neste caso con Oblea. Con a segunda parte de Terror Mortis. Tamén temos aí a Abraham Pérez, temos a Asia Álvarez. Sí. Non dades abasto. Non damos, non. Este mes ven cargadiño. E supoño que algunha cousiña máis con motivo das outras galegas xa está desargallando. Claro, por suposto. Deixamos E despois temos o Club de Lectura, hoxe. Ai, claro, hoxe temos Club de Lectura de Marcos Calveiro, Festina Lente, esta novela que estamos lendo, esta novela histórica que se desenvolve no Santiago medieval, e nos xuntaremos hoxe ás 8 da tarde para comentar o libro. Hoxe non ven autor, non? Creo que non. Non, hoxe non, porque a semana pasada sí que te vechedes aquí Alberto. Tuvemos a Ismael Ramos. E que tal a experiencia? Maravilla. Foi moi interesante. Pois aí queda esa cita desta noite. Por certo, títulos para este mes xa estades traballando neles, supoño, non? No Clube de Lectura. Sí, xa temos os libros aquí. Xa entregamos na reunión pasada, entregamos o libro de novela negra, que en este caso o libro de Rosa Montero, Lágrimas en la lluvia, que mestura novela de intriga con novela fantástica, con distópica, máis ben que fantástica, e despois na reunión de mañá, ou sea, na reunión de hoxe, mellor dito, na Festina Lente, pois vamos a entregar o libro de literatura normal que se titula El lunes nos querrán. E decía o nome do autor se o subera a pronunciar, pero é Nahat El
Agni. Creo que pode que seña algo así. Sí, bueno, seguro Sí. que a xente xa sabe quen é, deixámolo neste caso así. Chamoume unha cousiña outro día a atención, antes de pechar o programa de hoxe, que botándolle unhas imaxes, unha ollada ás imaxes do Clube de Lectura, hai moita muller. Gustanos por as mulleres moitísimo iso da novela negra. Por suposto, hai moita muller, pero non porque no outro club de lectura tamén hai moita muller. Hai moita muller en todo. Quero decir, todas as actividades que facemos desde a biblioteca son mayoritariamente seguidas por público feminino. Hai algúns homes tamén no club de lectura, pero bueno, moitísimos menos. Sí, Estamos aí preparándonos para ser futuras detectives. Tamén as usuarias da biblioteca son mayoritariamente mulleres. Aunque creceu un pouco o número de varóns este ano, Sí. pero mayoritariamente as usuarias da biblioteca son mulleres. Bueno, pois hai que tamén hai, a ver se os homes se nos animan a ler un pouquiño máis, non? Anabel, como sempre, un placer compartir estes minutos contigo. Vindeiro luns seguiremos falando, seguiremos contando cousiñas, seguiremos dando boa nota das túas recomendacións e das actividades que nos propoñedes dende a biblioteca e, como sempre, un placer e mil grazas. Grazas a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.